Calquera lugar é bo para ter unha planta, dende unha lousa ou mesmo un banco de carballo. Tan só necesitamos un chisco de sorte e de enxeño. Sorte que no caso de Antonio Ferrín chámese don, talento ou habilidade, fixo posible que máis de 20 bonsais decoren hoxe a cooperativa Milulloa. A naturaleza fai as cousas todas, ti vas polo monte e ves aí dentro dun burato dunha pedriña, hai un micro sardín aí metido, non sabes? Eu gustame reproducir esa historia a miña maneira, claro. Antonio leva máis de 30 anos nesta arte de plantar e coidar destas pequenas e particulares árbores. Un proceso que describe dende a menor das complexidades. Acabo de podalo ben, para que por se non traen raíces bastante grandes, non sabes? Acabo de cortalas ben, e metos en caixas, a maioría das veces en caixas. En caixas porque enraízan mellor nas caixas que nas macetas. Os que me prenden teños aí un ano ou ano e pico, ou máis aínda, depende. E despois pasos ás pedras. Volves a facer outra poda, e despois se ven o meu colega Xan, que se me axuda, eu fago os montajes todos e el mentes vai-me podando e alambrando. Para moitos o cuidado dos bonsais é un mundo cheo de técnicas e peculiaridades, pero para el non existe follo de ruta nin segredo algún. Non respeto moito as lunas nin nada, eu planto cando encontro. Despois, para podar e para esas cousas, é como todo, non sabes? Non vas podar en primavera, tens que podar agora, o tempo, agora con frío, canto máis frío, mellor para podar. Pequenos buxos, acebos, freixos, mirtos ou castiñeiros, onde todo ten o seu porqué. Despois empecé co rollo de colocalos en pedras, que isto ao principio estaba en maceta todo. Pero gustábame facerlle o seu cacho, o seu entorno ao árbore. A súa maneira, Antonio capta a atención de centos de peregrinos con ese bosque que xa é unha parada obrigatoria do camiño francés o seu paso pola comarca da Ulloa. Eu fagos para min. É para min, é para que os peregrinos entren aquí e saquen fotos. Eles gustan e a mí tamén me gusta que lle gusta a xente, o que eu fago. E precisamente na Ulloa, en Palas de Rei, leva xa varios anos afincado este home nado no municipio pontevedrés de Barro, que comezou a experimentar cos bonsais en negreira e que agora na finca ecolóxica de Milulloa crea o seu propio bosque, onde fai do complexo algo moi sinxelo.